O goberno da Deputación de Lugo non logra sacar adiante o plan de obras e servizos pro ano 2016. Dito plan foi rexeitado de forma unánime no pleno despois de que o Partido Popular e o deputado non adscrito Manuel Martínez votasen a favor dunha emenda o mesmo para manter os criterios do ano anterior e para rebaixar a contía mínima das obras que se poden acoller a dito plan. Foi unha vez máis nun pleno bronco e plagado de interrupcións no que tanto Martínez como os deputados do PP solicitaban que o plan de obras se vinculase á aprobación definitiva dos orzamentos, aínda sen aprobar por mor das reclamacións pendentes. Home, parece unha mala. Son ustedes desleales, realmente, cos veciños da provincia, desleales aos concellos e desleales cos grupos políticos que estamos aquí representados. A aprobación desa emenda por parte do Partido Popular e de Manuel Martínez provocou que nin eles, nin socialistas, nin nacionalistas votasen a favor do texto definitivo do plan, que contaba inicialmente cunha dotación de 4,8 millóns de euros para acometer obras en distintos concellos da provincia. O remate do pleno, a voceira do Partido Popular, Elena Candia, pedía a dimisión do presidente Darío Campos por consideralo incapaz de gobernar a deputación. Campos defendía que o goberno o único que pretendía era axilizar a aprobación do plan de obras e servizos e acusaba a oposición de obstaculizar o labor de goberno.